Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. Salimos a primeira hora da mañá, que xa había amainado o tempo, mas salir para darlle a volta ao muelle. Ven un mariñeiro ao puente e díxome, aí vai un cadáver. E eu quedei un pouco así, non? E pero ti de que vas, home? Entón, en volta, efectivamente, e xa identificamos que era un corpo. Aquí sale un barco por o mar, empeza a dar voltas na punta do muelle e todo o mundo sabe que algo pasa, algo raro pasa. Además, no meu barco naquele momento era un barquiño xeitoso, entón se empezaron a chamar de terra, entón claro, a xente se puxo un pouco nerviosa, non? Entón ven un compañero de Fisterra, que naquele momento tiña un barquiño, ven era máis o xenro, puxeron a bordo, e fomos para terra. Pero a min a incógnita non, porque todo o mundo dixo, non, 48 horas. Nós os lunes aquí ningún barco saleu ao mar. O accidente foi o domingo. Esos corpos estaban aquí o domingo á noite. E eu collín esta aquí e xa había outra varada na playa de Corbeiro. E ao día seguinte xa apareceron na playa da Concha en C, o sea que os corpos aquí xa chegaron con moita antelación. Como mínimo 12 horas. Acórdome perfectamente. Este corpo só tiña unhas mallas, que eu pensaba que era un traxe de neopreno, a masa ou sujetador posto. Entón eu pensaba que era unha señora de Mejilla, e dixen, bueno, aquí algo pasa que este domingo non me encaixa, porque a noite anterior houbera un super temporal, onde non van a vir uns mariscadoras, aquí algún coche tuvo que querer polo faro abaixo. E aí hai que buscar, porque aí caiu algún coche ao mar. Foi a miña primeira idea, comuniquei ao Finisterre, comuniquei ao Guardia Civil, e aí ten que haber un coche que foi polo que non collía curva de noite, e ben, vamos como vamos, ou vimos como vimos, a ver se me entende. Eu foi a miña, nunca pensei na miña vida que fóramos de Portugal. Acabades de escoitar a Ernesto Rivera relatando o que lle aconteceu nos primeiros días de marzo do 2001, cando puido ver uns cadáveres na zona de Fisterra, uns cadáveres que se demostrarían que non eran de aquí. Isto ven en relación a unha noticia que sacaba no 2018 a Voz de Galicia, baixo o título Eu cría que eran mortos de aquí. Ola, moi boas, aquí estades nesta sección tan particular e tan curiosa do Galiportus, Historia e Historias, con noso grandísimo, querido e espectacular ilustrado historiador Don Abranda Orraca. Moi boas. Ola, boas, moito título. Hoxe tamén vamos ter que falar de títulos e de nobres e de demais cousas. Hoxe comezamos, no entanto, por unha nova, non tan nova, como comentábamos hai un pouco, 2001, sí, xa choveu. Xa choveu, e nunca mellor dito, porque por culpa dunhas chuvias e por culpa, digamos, da crecida do cauce do río Douro, estamos falando dun caso de, como dicimos, 4 de marzo de 2001, en Portugal, aí no norte, no límite entre Castelo de Paiva e Entre os Ríos, que, como dicimos, un autobús con 53 ocupantes e 2 vehículos acabaron no fondo do río por culpa das crecidas, unha ponte veuse abaixo
Que hai que contextualizar, claro, é norte de Portugal, pero non a beira do Miño. Correcto. Xa, onde acaba o Portugal galego, que chaman galegos. Correcto, Portugal, ¿no? Onde situamos o final da Galaecia, alá polo Douro, pois, como dicimos, foi unha auténtica traxedia tremenda. Falamos de 59 mortos. Pensamos que aínda hoxe, bueno, polo que podemos ler, só se recuperaron 23 corpos dos 59 falecidos. É dicir, vas tranquilamente no teu autobús ou no teu vehículo e de repente desapareces da terra porque acabas no río e acabas no mar. Efectivamente, sí. A ver, que é o máis fácil que se pode facer na vida, que é morrer, non? É unha cousa así moi típica. Pero sí, que aínda fixeron 70 km de río para chegar ao mar. Claro, para que teñades unha idea, isto non estamos falando do Douro á beira do porto, estamos falando do interior, máis ou menos na zona, pois eso, xa tirando para o Alto Douro Viñateiro, non propiamente xa na zona do Viño, pero digamos non tan metido claro, na ribeira do porto. E ningún viño tivo que ver co accidente. Claro, non foi aí, non houbo, senón que foi esa ponte que xa tiña tamén unha chea de anos, porque era unha ponte do último cuartel do século XIX, unha ponte que se chamaba Ponte Hintz Ribeiro, que xa o que pasa nestes casos sempre, igual que coa ponte en Xunquera de Espadanedo, que xa a xente vai dicindo ben non se ve. Cuidado. Está un pouco mal. Cuidado que se pode vir abaixo. Sí. E vens abaixo. Efectivamente. E pasa o que pasa, e o que dicimos, bueno, pois cal é a curiosidade de cara á historia e historias, a nosa conexión galaico-portuguesa? Pois que de repente eses mortos levaos ao río, eses cadáveres, e resulta que o tal Ernesto Rivera relata, como acabamos de escoitar na intro, que alá en Fisterra, onde está Fisterra e onde está Castelo de Paiva, sí, pois empezan a aparecer cadáveres, Abraham. Sí, a parte que foi como unha... Eu imagino que a xente, até que ataron aí os cabos e pois estarían pensando nunha especie, non sei, como unha praga de suicidios ou algo así, porque primeiro aparece un Fisterra, o corpo que descrebía, non? Que levaba como algo que parecía un neopreno e un sostén e algo así. Depois apareceron tamén en Muxía, non sei se tamén pola Pobra do Caramiñal, en Cen, Camariñas, mesmo en corpos, Cedeira. sí, unha praga de xente que morreu e ata que sorpresivamente apareceu 2 asentos dun autocar alá no Ézaro, que hoxe moi turistificado, naquel momento xa aínda non tanto, non? Aí na ferveza dos Xallas le aparecen uns... E cando comezan a pensar, ui, que estes mortos non van ser nosos. Atención, parece que aí estamos collendo o gusto a isto de mortos nosos e mortos vosos. Atención á frase de Ernesto Rivera. Ao principio eu creía que eran mortos daqui, que acabades de un pouco de escoitar o propio título do encadre da Voz de Galicia. Comenta o tal Ernesto que as marcas do sostén Made in Portugal, unha etiqueta de Coimbra e un reloxo cunha hora antes, este boísimo, claro, todo facía ver que isto estaba relacionado co accidente de 3 a 4 días antes que acontecera no Douro. A ver, como xa hai moito tempo, pero si non deixa de ser curioso, non? Imagínome algo así moi de CSI. Ai, non, mira o reloxo que vai pola de Portugal. Estes mortos non son nosos, teñen a hora de Portugal. Sí. É unha cousa incrível. Bueno, unha vez máis aquí estamos para recordárvolo. A vida nin a morte entende de fronteiras. Efectivamente, as fronteiras ao final non existen, non están debuxadas, están no mapa, pero non están debuxadas na terra, non? E quen sabe se desas familias que ficaron sen poder enterrar un corpo, pois se ese corpo non chegaría inclusive a Franza, non? A través do Golfo de Vizcaya, ou vaite saber onde están. Correcto. Al final é tamén, sí, certos días despois non sei se o cadáver tamén se acaba descompoñendo, non sei se dá tempo de chegar tan lonxe. Sí, pousarán, non sei, aí teñen aí... Non sabemos moi ben a historia. Sí, non traballen moito con mortos na agua, non? Claro, a historia mórbida é complicada. O que sí que é certo que
que non sei se tirándose un pouco de humor negro, non sei se quererían tamén chegar a Santo André de Teixido. Algún chegou. Eso podemos estar seguros de que algún chegou. Xa creo que podemos adiantar que infelizmente non vivo, mas sí que ao final sí que nos fala moito desas correntes oceánicas, non? Inclusive pois como sen haber tanta morte humana polo medio, máis e animal, pois un ano despois como se asfaltou a costa da Galiza e a costa do norte de Portugal e máis alén. O Prestige merece outro episodio bo tamén de Historia e Historias, efectivamente, con ese tremendo asfalto. Dous detalliños máis a nivel galego e a nivel portugués. Do lado portugués, logo desta tremenda desfeita, como sempre, evidentemente hai que buscar culpáveis E cabezas que cortar. Bueno, hai que dirimir as culpas. O alcalde de Castelo de Paiva dicía que a culpa aínda está solteira, aínda despois de dimitiren O Xorxe Cuello, o ministro do Equipamento Social e 3 secretarios de Estado. sí. Do lado galego non temos ilustres declaracións. Estamos un pouco máis no anedotario anónimo desta xente que viu chegar estes cadáveres. Pois o propio Rivera comentaba tamén neste artigo da Voz, dicía Rivera que, que menos que unha homenaxe 10 ou 15 anos despois de algo que pouco a pouco se vai esquecendo. Sí, a ver, a mí pareceme desafortunada a que fixeron ali onde estaba a ponte en Castelo de Paiva. Hai unha placa tamén, non? E unha estatua que lle chaman o Anxo da Guarda a boas horas. Claro, tería lle posto outro nome. Mas sí, se callar non era demais lembrar esa xente que pois iso, nunha noite, porque a esa hora xa era noite, 9:15 do 4 de marzo de 2001, pois viron truncada a súa vida e o que xa eran os seus corpos, pois acabaron a 250 kilómetros de onde moraban, porque xente había 54 precisamente eran dali, do propio Castelo de Paiva, non? E ao final, pois, esa lembranza nunca está de máis. Sí. A última pregunta tamén que nos facemos é si cada vez que aparece algo do estilo na Costa da Morte a través da historia, si hai que deixar alusión a naufraxios e demais aparicións de cadáveres, non se daría feito na Costa da Morte, que por algo se lle chame así, non? Sí, efectivamente. Moi ben, pois eu creía que eran mortos daqui, parece que non eran daqui, pero eran de ben perto. Os mortos tampouco entenden de fronteiras. E naquela altura xa non había que sacar o pasaporte na fronteira ni nada, entón pois tampouco para adiante. Podían. Os cadáveres non necesitaron ningún tipo de fronteira e cando pasaron de Camiña a Guarda en dirección norte, buscando a Costa da Morte. Vaya paradoxas da vida, buscar a Costa da Morte. Mortos, fronteiras, mortos sen fronteiras, cadáveres transfronteirizos. Aquí no Galiportus, Historia e Historias. Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.